Hola, bos días. Hoxe estamos aquí para entrevistar ao Toniño da Mercedes. Nada, el nos contará, xa que foi un gran pescador do Meixón, pois as súas peripecias. Bos días, Toniño. Pois nada, preguntarte pois como foron os teus comezos naqueles tempos tan difíciles. Pois os meus comenzos foron, tería por uns 10 anos, pois facía falta diñeiro, miña non tiña, e pois agarrei de mo pillar os meixóns. Collín unha gabardina e unhas zamancas, a lamparilla e o resto tirei hacia o río ás 6 da mañán. Iba por as trincadeiras, unha tormenta, aquilo rachaban os piñeiros. E vou andando, sinto un barullo moi grande. De noite ali, naquela cueva, unha cova grande que hai ali no porto de Riba. E cando sinto falar, arrímome ali, e eran as 6 da mañán, e era para amar, a xente fuxía ca tornada, os caixóns estaban cheos de angulos na ribeira, e dixo o defunto Asens: "Que fai aquí, mociño?" Viño aos meixón, nunca vin, eu non sei como é. Agarraron, tápate aquí ca miña carroza. Ca miña carroza ya estou mollado como un pito. Bueno, cando para de chover, vamos trabar ao río e vas apañar meixóns. Pero eu non sei como se apaña. Tú posto aquí e dalle o arrastón pa que lado. Pois eu veño, maquío, e cando vexo, tiña o caldeiro cheo. E se veo xa o día para os meixóns. E eu agarrei, pois, funlle levar ao defunto Canina. E deu-me 6 euros ou 7 euros, ou 6 euros, e dixo o Canina: "Ala, mociño, leva o diñeiro para casa para a tua nai ir ao peixe." Bueno, Toniño, unha dúbida que me alcanza ahora. A pesar da nosa diferencia generacional, escoitei dicir que antes abundaba tanto o meixón que hasta lle botaba desas galiñas. É certo iso? Sí, eu cando comía meixóns, pois estaba xa tan cheo deles e estaba aburrido con tanto meixón que comía e agarraba botarlle as galiñas. Bueno, outra pregunta que te teño que dicir. Recordas cal foi a noite na que máis pescaches meixón? Pois a noite máis grande que pillei meixóns foi unha noite que tiña unha burra que tiña 15 metros de largo e pillei 104 kilos. Chega un señor de Goián, dixo: "Cuánto meixón, Dios mío?" E eu non tiña niñón, dixo: "Veña, pon aquí aquí en riba da burra, que te vou encher a tina de meixóns." E enchiña a tina, e o señor xudelle a botar a tina na cabeza, e marchou ca tina, e eran 15 kilos de meixóns que levou o señor. Bueno, dixécheme que esa noite que collestes 104 kilos. E que facíades con todo ese meixón? Vendíamos a un comprador, e esta noite, pois, o comprador hubo de levar por menos uns 3.000 kilos e pico, e deixáronse de coller moitos. E agora vamos a falar ca sufridora da pesca, con Mercedes. Botaches moitas noites dormindo soliña? Sí, moitas, vaya, cuantas era o tempo dos meixóns, as primeiras. Bueno, pois despedímonos, damos as gracias a Toñito e máis a Mercedes. E nada, decirvos que agora non podemos comer meixóns, pero bueno, xa os comestes vos antes e máis as galiñas.